primeiro que debedes facer, unha vez que saibades que aprobastes as oposicións, é o que ides ver neste vídeo. Así que, despois de celebralo, de beber toda a auga que haxa nos xarróns, de queimar a cidade se fose necesario e de recuperar todas as horas de sono que perdistes preparando a oposición, o que debedes facer é o que ides ver a continuación. O primeiro que ides ter que facer nada máis se publiquen as notas do voso tribunal é participar no concurso de adxudicación de destinos provisionais, é dicir, no famoso CADP. Se non sabedes como se participa, onde se participa ou tedes dúbidas sobre o que é o CADP, deixo-vos por aquí unha ligazón a un dos vídeos onde o explico. Ademais de participar no CADP, tamén ides ter a posibilidade, no caso de que teñades fillos ou fillas menores, de solicitar unha comisión de servizos por conciliación da vida familiar e laboral. Se non sabedes o que é isto e como se solicita, deixo-vos de novo unha ligazón a un vídeo meu onde o explico. E lembrade, tanto como para solicitar este tipo de comisión como para participar no CADP, ides ter só un prazo de 2 días hábiles no que non van contar nin sábados, nin domingos, nin festivos. Permíteme facer unha pequena pausa neste vídeo para comentarche que case o 70% das persoas que o estades vendo non estades aínda suscritas á canle. Así que se che está gustando o vídeo, suscríbete e activa a campa de notificacións para que YouTube te avise cada vez que publique un novo vídeo ou directo. A segunda cousa moi importante que ides ter que facer unha vez que aprobades as oposicións é entregar unha serie de documentación. Ides ter un prazo de 20 días hábiles desde que se publica a listaxe de aprobados da oposición no Diario Oficial de Galicia. E que é esta documentación que tedes que entregar? Son 3 cousas: un certificado médico, unha declaración responsable e, por último, un certificado de non ter antecedentes por delitos sexuais. E agora pode ser que esteades pensando, a ver se non me entereu deste prazo dos 20 días hábiles. Non te preocupes, xa sabes que se estás no noso Discord, ou que che deixo unha invitación aquí debaixo por se ainda non estás, vaste enterar de todas as publicacións que faga na súa web a Consellería de Educación e, por suposto, vaste enterar tamén deste prazo para entregar esta documentación da que che acabo de falar. Lembrades que ao principio do vídeo faleivos do CADP? Ben, pois no CADP vamos a adxudicar un destino, e dese destino ides ter que tomar posesión. Esta toma de posesión é a terceira cousa importante que ides facer se aprobastes as oposicións. A toma de posesión no corpo de mestres faise con data do 1 de setembro e no corpo de secundaria coa data do comezo do curso. É un trámite moi simple que ides facer sen ningún tipo de problema no centro de ensino adxudicado no CADP. A cuarta e última cousa que deberedes facer unha vez que aprobades as oposicións é darvos de alta en Muface para escoller entidades sanitarias privadas ou Seguridade Social. Neste caso, deberedes facelo unha vez que recibades o voso nomeamento como funcionarios ou funcionarias en prácticas. E estas son as cousas que ides ter que facer antes de comezar o curso académico. Cando comece o curso, ides ter que facer outra serie de cuestións, como vai ser 4 meses de prácticas, sí, escoitastes ben, as prácticas realmente duran 4 meses, aínda que estades o ano inteiro como funcionarios en prácticas. Tamén teredes que facer unha serie de cursos que non vos preocupedes que a Consellería automáticamente vos vai escribir neles a través do voso correo electrónico e, por último, ides ter que entregar unha memoria de prácticas da cal ides recibir as instruccións unha vez que xa esteades nos centros. Pois isto é todo o que vos quería contar sobre o que debe de facer unha persoa que aprobe as oposicións. Se ti non tes a sorte de estar nese grupo de afortunados e afortunadas, non te preocupes, porque isto é unha carreira de fondo e algún día chegará o momento no que ti vas poder gozar tamén deste momento e de facer todos estes trámites. Así que, como sempre, vémonos no seguinte vídeo.